As cifras da Covid deixan dous titulares para a esperanza. Nas residencias da terceira idade de Galicia non hai ningún caso de coronavirus entre os usuarios. Ademais, o Servizo Galego de Saúde non comunicou ningunha morte por Covid nas últimas horas. É a segunda vez nesta semana que non hai falecementos. Boas tardes, Galicia chega aos festivos de Semana Santa cun descenso dos contagios e dos casos activos de coronavirus que, unha vez máis, se concentran de xeito moi chamativo na área sanitaria da Coruña C. Nos seus hospitais están a metade dos pacientes críticos de toda Galicia e un de cada tres casos de Covid. En xeral, na comunidade, a curva da doenza segue baixando a modiño, pero de forma constante. Mónica. Pois Galicia segue en meseta epidemiolóxica en plena Semana Santa. Oxe temos 14 casos activos menos ca onte, son datos moi bons, pero os expertos insisten en que debemos ser precavidos, porque este virus tarda días en dar a cara, por iso é importantísimo o comportamento que teñamos no que queda de semana. A nivel estatal, damos un paso atrás. España volve a zona de risco alto pola mínima e con fortes contrastes entre comunidades. A cabeza, Navarra, que hoxe mesmo volve a pechar o interior da hostelería. Na cara contraria, só cinco comunidades, entre elas Galicia. A cuarta vaga peta na porta. La cuarta ola es inevitable, está ahí, pero dependerá de nuestras acciones, la intensidad que tenga. Recordemos que tenemos la desventaja de tener la cepa británica muy presente. E a Organización Mundial da Saúde advirte, di que o proceso de vacinación en Europa está sendo inaceptablemente lento. Aquí, durante os días festivos, o agasallo de Pascua chega precisamente en forma de vacina. Ourense prevé ter vacinados a todos os maiores de 80 anos ao longo da semana que ven, alo menos coa primeira dose, e moitos xa coa segunda. Ostras, xa viñan correndo. Estaba desesperada porque me puxeran a segunda. Casi polo menos sempre parece que está un máis tranquilo con ela posta. Si, encantada da vida estou. E Galicia sí vai permitir tomar o sol na praia sen máscara. Será así, mentre o Ministerio de Sanidade non aclare ben como vai ser a norma de uso para todo o país, Marta. A lei que publicou o Boletín Oficial do Estado obriga a utilizar a máscara incluso sentado na toalla, pero as críticas das comunidades e tamén dos expertos fixeron que a ministra Darias recuase e anunciase a revisión da medida. En Galicia vaise manter a norma autonómica que se ven aplicando desde hai meses. Na toalla non é necesaria, sí, para pasear pola praia. Tamén teremos que usala se facemos deporte ao aire libre. Os especialistas creen que a clave de uso da máscara ao aire libre está precisamente en cando contactamos con outra xente e nos movemos. E aseguran que a lei estatal ten máis eivas. Opinan que está anticuada porque non recolle a principal vía de transmisión do virus, a dos aerosois. Cando se refire aos traballadores, di que se usará máscara cando estén, cando non se poda gardar a distancia de seguridade de un metro e medio. Isto é absurdo. No traballo, en lugares pechados no traballo, hai que usar máscara sempre. E o seguinte era un dos presos máis perigosos do cárcere de Monterroso, coñecémolo como o Rambo Galego, e fuxiu aproveitando un permiso. Alfonso Sánchez Chacón cumpría condena por un asesinato en Cuntis en 1996 e xa protagonizara outra evasión no ano 99 do cárcere de Vigo. O Rambo Galego fora difícil de prender. Antes da súa primeira condena, pasara 8 meses fuxindo polos montes sen que ninguén puidera localizalo. E cambiamos de tono. Inusual, Semana Santa, Pedro Rielo, dende Viveiro, un deses puntos que hoxe tería que amosar unha imaxe ben distinta. Cale o ambiente? Sí, situación adaptada aos tempos da pandemia, segundo ano consecutivo no que se suspenden unhas procesións que teñen a súa orixen no século XIII, nada menos, máis de 3.000 confrades sacan habitualmente pezas de máis de 800 kilos de peso de gran valor artístico. Este ano teránse que seguir a partir das 7:30 desta tarde vía streaming. E as rúas de Ferrol, que terían que estar ocupadas por miles de turistas, amosan hoxe un aspecto ben diferente. Para ver os pasos, as imaxes, haberá que visitar as carpas habilitadas. Unha está en Amboaxe e outra ante o Parador de Turismo. Ali pódense ver o Santísimo Cristo da Boa Morte e a Virxe da Misericordia nunha carpa instalada pola Cofraría da Soidade. Unha Semana Santa que, con todo, preséntase con toda a paixón nos días grandes.
E bótanse en falta tamén os peregrinos no Camiño de Santiago, nun percorrido polas diferentes rutas o que atopamos é un goteo de galegos que aproveitan estes días de descanso para disfrutar das maravillas do Camiño e, de paso, facer unha paréntese tras un ano de pandemia. Temos os dous moitas ganas de facelo e pensamos que era un bon momento, xa que non se poden facer tampouco outras cousas. Axúdate, polo menos, a estar un pouco libre de o que é a pandemia e, polo menos, tamén pensar un pouco, porque é unha situación bastante estresante. E volveu a chuvia a Galicia e a auga limpa un pouco o ambiente despois de dúas xornadas de moita calor para as datas nas que estamos. Esta noite pasada, de feito, foi case tropical. En moitas vilas e cidades rondamos os 20 graus xa case as escuras. E esta calima acompañou o paseo dos veciños o límite do toque de queda. Agora aproveito, deixei a nena na casa, vou a sair a camiñar un pouco, pero bueno, teño que apurar porque temos o toque de queda enseguida. Pero pois agora sí que se pode, porque xuroche que a tarde foi, pero tremenda, eh? Eu estaba sudando, era imposible, dende logo. E bastou un día de temperaturas altas e vento forte para isto. É o incendio máis grave dos que se rexistraron nas últimas horas. Noite longa en Folgoso do Courel. A estas alturas, as lapas levan arrasadas máis de 200 hectáreas e segue ardendo. A lo menos xa non hai casas en perigo. A media mañá quedou desactivada a situación 2. Tamén Asturias está en situación de emerxencia polos lumes. Ten 45 incendios forestais activos. O Principado activou a primeira hora de hoxe o plan contra incendios na súa fase de emerxencias.